Boas tardes a todos, benvidos a estas novas xornadas de UME, as oitavas xornadas. Hoxe tócame a min presentar aquí a meu irmão, unha como membro de UME e outra como irmão. E que queredes que vos diga? Que meu irmão é meu irmão e é meu amigo. Entón, xa se di eso, xa está todo dito. É sobre todo unha boa persona, unha persona que eu nunca lle estarei agradecida o suficiente por todo o que fixo por min. Eu estudiei Xeografía e Historia por el e gracias a el, porque foi o encargado de traerme durante 8 ou 9 anos todos os días, todos os fines de semana os apuntes, de preguntar os horarios dos exámenes, de ir falar con xente. Non credes que é moi doado entrar nunha aula onde non conoces a xente e pedir apuntes e encima que non para ti, para unha irmá suposta, que dirían eles, non? Entón, pois, mira, nunca yo dixen en público e hoxe penso que é o momento de decirlle gracias, que o pouco ou moito que aprendín foi gracias a ti. El estudiou Xeografía e Historia tamén, a especialidade de Historia Contemporánea, fixo despois os cursos de doutoramento en Santiago, fixo tamén, como é unha persona tamén moi inquieta, auxiliar de clínica, fixo reaccións laborais, porque el non tiña claro no primeiro momento que pudera chegar a comer da carreira que el elixeu, aínda que sí tuvo claro que prefería ganar, sempre decía que prefería ganar 100.000 pesetas en algo relacionado ca historia e non 400.000 en algo que non lle gustara. E despois de moito tempo, pois consegueuno, entrou no Concello ofrecendo os seus servicios como arquiveiro, un pouco a organizar aquela hecatombe que había ali no trasteiro, no desván do Concello, e pouco a pouco foise facendo valer, facendo ver o seu traballo que era necesario, que era útil, crearon a plaza e de fai moitos anos está como arquiveiro do Concello. Este traballo que nos vai presentar hoxe xurdiu nun primeiro momento por unha beca que el recibeu da Universidade de Santiago fai casi 20 anos para ir a Cuba, donde entrevistou a moitísimos emigrantes, donde volcou todos os arquivos da Habana, fixo moitas entrevistas, falou con moita xente, trouxo o corazón cheo de vivencias, de experiencias que un pouco nos vai contar hoxe e que foi tamén froito de moitos traballos que fixo despois posteriormente, inda que estuvo moitos anos parados porque entre o ciclismo e a familia teñeno absorbido, pois agora alegrome moito de que retome esta actividade e creo que todos nas Pontes ganaremos se el sigue traballando. Así que nada, sin máis, Manolo, estou moi agradecida por todo. Gracias por las túas palabras. Son palabras generosas que te agradezo, pero aquí a quen temos que agradecer a nosa presencia é ao noso compañeiro Manolo Lorenzo Franco, que é un protagonista da emigración, estuvo 18 anos en Cuba e despois de que vos dé unhas pinceladas do que supuxo a emigración galega e pontesa en Cuba, trataremos de que Manolo nos conte a súa experiencia vital na illa caribeña. E gracias a UME por haberme convidado a falar nestas xornadas. Hai cousa de uns meses falei con Xosé María, me convidou a escribir un artigo para UME que se presentará a semana que ven, e é unha revista moi interesante. E eu realicei un artigo sobre as sociedades naturales de Puentes, que é a sociedade que teñan os ponteses na Habana. Decidín, entre outras cousas, facer un artigo sobre a sociedade porque o mes que ven, en xaneiro do 2012, se cumpre o centenario desa sociedade que tanto traballou pola instrucción e polo ensino nas Pontes. Entonces, como testimonio de gratitude hacia esa sociedade polo que traballou, e tamén como testimonio de gratitude pola atención que os emigrantes me deron hai cerca de 18 anos, cando eu os entrevistei, que me abriron as súas casas e as súas vidas, pois decidín facer ese artigo sobre a sociedade.
non só me convidaron a realizar un artigo para a revista, senón que me convidaron a dar unha charla nas xornadas. Entón, me dixeron que falara un pouco sobre a sociedade, pero para non ser reiterativo, porque a sociedade e a súa evolución histórica e a intervención escolar que fixo no Concello das Pontes a podemos ler no artigo, pois comenteilles a posibilidade de dar unhas pinceladas do que supuxo a emigración galega e pontesa a Cuba e facer fincapé un pouco en como se comportou a colectividade pontesa na Habana e ao mesmo tempo que pasou con esos retornados que chegaron a mediados na década dos 20 e dos 30 ás Pontes, que pasou con esos retornados e como influíron na evolución económica, política e social da nosa vila pontesa. A eles pareceillos ben e entonces recollín unhas notas que simplemente son unhas notas pouco elaboradas do que supuxo a migración e do que supuxo a colectividade pontesa na Habana. Bueno, primeiro que vos teño que dicir e a maiores, despois de darvos eu esas pinceladas do que é a emigración, falaremos un pouco con Manolo, que nos contará a súa experiencia vital e como punto final vos poñeremos unha película que foi rodada na Habana no ano 47 conmemorando o 37 aniversario da sociedade, onde poderemos amosar como era a vida dos ponteses na Habana, as festas que celebraban e por onde se movían, non? Para empezar a falar da emigración, o primeiro que temos que ter claro é que é a emigración. Pois a emigración é un fenómeno de movimento de persoas que se leva producindo dende a prehistoria. Dende os primeiros homínidos se movían de un lado a outro buscando mellores condicións de vida, buscando alimentos e eso, en definitiva, foi o que pasou dende finais do século XIX ata mediados do século XX. A emigración galega transoceánica ten comenzo, os historiadores dátano desde o 1880 e se supón que finaliza nos anos 60, a migración galega transoceánica. Aínda que a migración a Cuba, o volumen maior de contingente de población é desde o 1880 ao 1930. Bueno, as causas da emigración, ou ben, a emigración, digamos, se explica porque interrelacionan tres factores. Un factor é o por que se van, outro factor é a donde van e por que se van a ese sitio, e outro factor son por que tal volumen de población que a nivel de toda Europa supuxo 60 millóns de habitantes se trasladaron a América. Bueno, os factores de expulsión, que son as causas da emigración para Galicia, son varios e todos eles interrelacionados. Un dos factores máis importantes é a crisis da agricultura que se produxo a finais do XIX e principios do século XX, o incremento e o crecemento vegetativo da población que facía que a agricultura non dera sostido a toda esa población. Moitas das familias eran supernumerosas e algún dos fillos tiña que emigrar porque non se podía alimentar. Por outra banda, hai outro factor que é importante, que é a subdivisión da propiedade da terra e ao mesmo tempo que os labradores en moitos casos non tiñan a propiedade plena da terra. Había un sistema de foros, tiñan que pagar un canon aos propietarios e a terra non daba para manter a toda esa población. Por outra banda, hai outros factores que interviñeron tanto en Galicia como as Pontes, que é a guerra de Marrocos e o sistema a chamada a filas dos soldados, que fixo que moitos galegos e ponteses, para evitar morrer na guerra de Marrocos, pois optaran pola emigración. Tamén hai outros factores que non son económicos, senón que son factores políticos e sociais, como é o caciquismo e a usura
que había nese momento que facía que a xente non tuvera aspiracións de desenvolver a súa vida na Galicia desa época. E con eso, digamos, queda en principio explicado cales eran os motivos para que a xente emigrara. Despois, por que emigraron a Cuba? Tamén a Argentina. É o que os historiadores falan dos factores de atracción. Bueno, pois emigraron a Cuba, entre outras cousas, primeiro porque Cuba, a finais do século XIX, seguía sendo España. Seguía sendo España e se produxe un crecemento importante da economía cubana derivado do crecemento da economía do azúcar, do café e do tabaco, crecemento que foi máis importante durante a Primeira Guerra Mundial, porque se incrementaron o volumen de terras cultivadas e ao mesmo tempo se produxo unha alza importante do prezo do azúcar derivado de que en Europa estaban en guerra e non se producía azúcar de remolacha, e entonces eso facía que fora moi tentador exportar azúcar a eses precios, e entonces os empresarios, ou ben cubanos ou ben americanos que estaban instalados en Cuba nos inxenios, organizaban expedicións de braceiros galegos, asturianos, haitianos, antillanos ou canarios para a produción. Temos outro factor de atracción, que é a incidencia das cadeas de emigración. Os tíos chaman os sobriños, un paisano chama a outro paisano, todos lle van contando o que é América, as posibilidades de riqueza, e entonces uns van tirando de outros e se van achegando á illa. Outro factor importante é as leis inmigratorias. Cuba, despois do anexionismo norteamericano, desde 1898 ou 1902, aplica 3 ou 4 leis inmigratorias favorecendo a inmigración. Ao principio, durante o anexionismo norteamericano, aplicaron as leis inmigratorias americanas, yanquis, que eran restrictivas, non estaban moito a favor da traída de inmigrantes. Pero despois se aproba unha lei no 1907, outra no 19 e outra no 27, que son favorecedoras da inmigración. As primeiras favorecían, sobre todo, a inmigración de blancos, co cal o que tiñamos é moita presencia de galegos e asturianos na illa. No ano 19, vendo que os blancos non se instalaban e non eran favoráveis a instalarse no oriente da illa para traballar como braceiros na zafra, favoreceron expedicións de haitianos e antillanos e tamén de canarios. E así chegamos aos anos 30, cando se produce o crack do 29, baixa moito o prezo do azúcar, entra moita xente nas listas do desemprego en Cuba, e se produce a primeira lei contraria á inmigración, que é a lei de Grão San Martín, que se aprobou no ano 1933, chamada a lei do 50%, que mediante esa lei obrigaba as empresas cubanas ou españolas a que un 50% dos traballadores foran cubanos. Entón se frena un pouco esa migración. Esos son os factores de atracción. Despois, por outra banda, temos os mecanismos posibilitadores. Como é posible trasladar a 60 millóns de persoas? Bueno, pois que melloraron os medios de transporte, pasamos de barcos de vela a barcos de vapor. Por outra banda, existen outros mecanismos, como é a actividade dos ganchos. O sea, as empresas de pasaxe holandesas e inglesas tiñan a persoas que lle chamaban ganchos distribuídos por toda Galicia para vender billetes para favorecer a inmigración. E eso é, digamos, en que consiste, a grosso modo, a emigración galega a Cuba. Cales son as causas de que emigraran en Aspontes? Pois coinciden sustancialmente coas causas que motivaron a saída dos galegos, o sea, a guerra de Marrocos, a que non ter a propiedade plena da terra, un sistema impositivo bastante forte, había moito gando posto e había que pagarlle un canon ao propietario dos animais, etc. Eu teño documentado casos concretos de xente que emigrou e que os seus pais son casos concretos derivados da consulta dos expedientes de quintas do Concello, desde o ano 1851 ao 1940.
E nos expedientes de quintas chegan os pais ou os mozos que se van a medir e os declarados prófugos, os seus pais declaran onde están e por que se foron. Entonces, vos vou a contar o que din os pais dos prófugos. Din cousas como as seguintes: como consecuencia de la miseria que le aflige, el hijo marchó del hogar doméstico en busca de trabajo para buscar un bocado de pan habrá cosa de un mes, ignorando el punto al que se dirigió, si bien oyó que se había embarcado en un buque como marinero para La Habana. Pois así, moitas declaracións de pais que contan que os seus fillos se marcharon para América. Algúns incluso contan que asisten as viudas ou pais impedidos e din que o único sustento que teñen é o dos seus fillos que están desplazados na Habana. Despois hai outro factor que tamén temos que ter en conta na emigración pontesa a Habana, e é as expedicións de voluntarios que participaron nas guerras de independencia. Temos documentado nos expedientes de quintas a participación de ponteses nesas expedicións de voluntarios. A máis importante foi a que se produciu durante a guerra de 1868, a guerra dos 10 anos, o 78, e a guerra chiquita, que foi un ano despois, foi a primeira guerra de independencia que hubo en Cuba, e nos expedientes de quintas desos anos, desos 10 anos, aparecen 200 mozos declarados como prófugos que participaron como voluntarios nas guerras de independencia. E, posteriormente, na guerra de independencia última, do 95-98, aparecen un total de 106 xoves que participaron no exército, digamos, español nesa guerra. E ao mesmo tempo que eses emigrantes ou ben soldados se iban para A Habana, unha vez que a guerra remataba, se quedaban na illa, porque había unhas oportunidades de negocio e laborais moi importantes, se sabían o que lles esperaba nas pontes. Entonces, eses mesmos soldados que se quedaron na illa foi os que, ao mesmo tempo, cando iban crecendo e montaban negocios, iban traendo os seus paisanos, os seus sobrinhos, os seus fillos, e se montaba o que é a cadea migratoria de as pontes a Cuba. E entón temos que situar o comenzo desa cadea migratoria a mediados do século XIX. A Guerra de Marrocos tamén influiu. A Guerra de Marrocos influiu. Por exemplo, Francisco Silva Bello ou Ramón Castro Fernández, emigrantes ponteses, me declaraban, por ejemplo, Francisco Silva Bello, porque yo al entrar en quintas me quise marchar para Cuba, porque era cuando había la Guerra de Marruecos, entonces había muchos que escapaban para Cuba. Aquí se escapaban de a hecho, decía Claudio Fernández do Pico, outro migrante pontés. Dice, yo me fui de España por la Guerra de Marruecos. Mi padre me dijo que había ido al servicio y que el servicio era muy duro. Él decía, si tú quieres ir para donde tus hermanos, yo te saco el pasaje. Porque puede ser que no te vea más, como no me vio, porque en 58 años no volvió para España. Pero si te vas a la guerra te pueden matar. Entonces, digamos que son as causas pontesas coinciden coas galegas, cada unhas coas súas peculiaridades. Vos vou a contar unha anécdota, porque trouxen así algunhas anécdotas, así algunhas pinceladas para contarvos. Por exemplo, Narciso Lorenzo Cabarcos, o de Ferretería Ferpo, o irmão de Ferretería Ferpo, emigrou co seu pai, que xa tiña unha ferretería ali en Cuba, e me contaba que emigrou no ano 36. O seu pai veu aquí, estuvo en Cuba moitos anos, e me dixo, meu pai veu aquí 4 veces que coincidiron cos fillos que tivo. E eu me fun con meu pai no ano 36 no último barco que saiu para Cuba do porto da Coruña, porque foi en setembro do 36, era un barco inglés, o chamado Reina del Pacífico. Despois empezou a Guerra Civil, ou xa había empezado, e non houbo máis barcos ingleses nin holandeses que foran para América. Bueno, vouvos falar agora, dar así unhas pequenos datos do que é o balance cualitativo e cuantitativo da emigración. Non me vou a parar moito porque é algo aburrido poñerme a falar de datos, de cantos emigraron, cantos non emigraron. O que si, vos vou a decir 4 cousiñas. Unha, hai 2 períodos da emigración galega e pontesa a Cuba. Un de 1880 a 1930, despois da crise do 29 se produce un descenso considerable da emigración, e hai un aumento dos retornados, incluso moitos deles repatriados. E
E o segundo período é do ano 1946 ao ano 59. Durante a Guerra Mundial desaparecen o movimento de transatlánticos e non hai apenas emigración, e durante a Guerra Civil, pois tampouco. A emigración a Cuba, a nivel galego, de 1901 a 1930 emigraron 820.000 galegos, a unha media de 26.000 persoas ano. E nos anos 20, nos anos posteriores á Primeira Guerra Mundial, que é cando a economía agroexportadora cubana estaba máis desenvolta, emigraron en torno a 90 e pico mil persoas ano a Cuba. Estas 820.000 habitantes son sacados das estadísticas de pasajeros por mar que ten o Ministerio de Traballo e que coinciden sustancialmente coas estadísticas de chegada que ten o Ministerio de Hacienda cubano. Son 40.000 persoas menos, porque as estadísticas cubanas non recollen os que van. Preguntábanlles aos emigrantes se era a primeira ou a segunda vez que viñan, e algúns que, como había moita emigración anduriña, os que chegaban de segunda vez, pois xa non os recollían as estadísticas cubanas, pero estamos falando de 800.000 persoas. Como eran estos emigrantes? Pois como eran? Vamos a falar do que é o sexo, o grado de alfabetización, as profesións que desenvolveron antes de irse para a Habana. Bueno, pois maioritariamente eran homes en idade de traballar, algúns deles novos, pero maioritariamente en idade de traballar, maiores de 18 anos. O índice de soltería era moi alto, porque a maior parte emigraban solteiros, algúns casábanse por poderes unha vez estando na Habana, reclamaban a súa muller. O grado de alfabetización, que é unha cousa importante e curiosa, e despois vos contarei por qué, é alto comparado co grado de alfabetización que había na Galicia da época. Por eso, a min me leva a pensar, e a outros historiadores da emigración, que non emigraban nin os máis tontos ou os menos estudiados, nin os máis pobres, porque había que pagar a pasaxe e porque había que ter unha certa formación, claro. Entonces, os índices do grado de alfabetización oscilaban entre o 78%, 94% no ano 20, 84% no 97, o sea, iba oscilando en función de como era o volumen ou as características dos emigrantes en función das épocas. E como foi a emigración pontesa? Pois, o balance cuantitativo é difícil de averiguar. O que si temos determinados datos. Pois, un deles é que dende o 1860 a 1905 cuantificamos cerca de 2.000 mozos emigrantes en Cuba. Cerca de 2.000 mozos, do 60 a 1905. E despois continúa. Os expedientes de quinta de cada ano, de 50 a 60 mozos, 20 ou 30 declarábanse prófugos porque estaban ausentes na Habana, algún en México, algún en Argentina. Outro dato, o rexistro de socios da Sociedade Naturales de Puentes do ano 12 ao ano 58 danos cifras de en torno a 300 socios cada ano. 300 socios maiores de idade e homes, non mulleres. Se temos que sumarlle as mulleres que había na Habana e algúns que eran menores de idade, pois ao mellor chegamos en determinados anos a ter 600 persoas na Habana, comparado cos 4.000 e pico habitantes que tiña o As Pontes da época, que evolucionou dos 4.600 no 1910 aos 5.000 no 1940, estamos falando de que en torno a un 20% da poboación estaba na Habana. Estaba na Habana, porque o libro do registro de socios fala de socios que vivían na Habana, e había moitos ponteses que estaban no interior da illa, e que traballaban non no comercio, que traballaban na agricultura, no café. Entonces, ao mellor chegamos incluso aos 1.000 ponteses na Habana, comparados cos 4.000, 5.000 que había nas Pontes naquela época. O sea, estamos falando de un volumen moi importante. Moi importante. Como eran estes ponteses nosos? Pois, o grado de alfabetización, e por eso o da anécdota. Eu non sei o grado de alfabetización porque só sei o grado de alfabetización dos que se medían, non os dos que salían. Pero o grado de alfabetización dos que se medían era superior á alfabetización
ao que me dan as cifras das estadísticas de chegada, quer decir, os que iban para Cuba tiñan maior alfabetización que os que se quedaban aquí, que os mozos que se medían. Eso me leva a pensar que os emigrantes que emigraban maiormente sabían ler e escribir, aínda que fora un pouco a escuela, digamos que estaban máis formados, ou os que estaban pouco formados eran máis reticentes a emigrar, e tamén, digamos que tiñan unha mellor situación económica, porque senón non daban pagada a pasaxe. Unha vez dadas estas pinceladas de como é o balance cuantitativo, cualitativo da migración, vamos a falar de como se ubicaban os ponteses na Habana e os galegos. O que os historiadores da migración falan dos patróns de residencia, como se ubicaban na Habana, e iso sirve para determinar se se insertaban ou non na sociedade habaneira. Bueno, pues, o primeiro que temos que dicir é que a poboación urbana da Habana no ano 1899 estaba en torno a un 47%, e no ano 1931 rondaba a poboación urbana un 48%. A poboación rural era importante, e era importante porque, polo que vos explicaba antes, nos primeiros 30 anos do século XX houve un desenvolvemento moi grande do sector oriental de Cuba, as provincias de Santiago de Cuba, Camagüey, Oriente. Entonces, isto fixo que atraera moitos emigrantes jamaicanos, antillanos, que se incrementara o crecemento vegetativo da poboación e que a poboación rural fora moi numerosa con respecto á poboación urbana. Ao mesmo tempo, os galegos, aparte de insertarse no rural, insertábanse na Habana. Que pasou na Habana nesta época? Pois pasou o seguinte: na Habana do 1899, porque Cuba ten 4 censos na época republicana, 1899, 1907, 19 e 31. No 1899 había 250.000 cubanos residindo na Habana, e chegamos aos 527.000 no 1931. Doblouse a población. Por que se doblou? Pois polo propio crecemento vegetativo da población e pola emigración. Porque esos datos, esos censos da Habana nos dan datos non por nacionalidades, nos dan datos de blancos estranxeiros que son españois, canarios, asturianos e galegos maioritariamente, e estamos a falar de 46.000 galegos na Habana ou españois no 1899 e 90.000 no 1931. Entonces, estes galegos se instalaron na Habana en barrios como Jesús del Monte, Llullano, que lle sonarán aquí a Manolo, Santo Suárez, Víbora, Atarés, Cerro, e a Víbora, algos tamén. Claro, e son digamos que os migrantes galegos se instalaron maiormente na Habana Bella e Centro Habana, e co crecemento da malla urbana da cidade foron ocupando estes barrios que vos mencionei, e a élite económica da sociedade habaneira, os nacionais, se foron desplazando da Habana Bella e do Centro Habana en esos primeiros 30 anos do século XX, e se foron a vivir ao Vedado, que todo o mundo conoce Vedado, e Manolo tamén. Bueno, e como son os patróns de residencia da colonia pontesa? Bueno, pois, analizando o rexistro de socios, que nos dá os datos das rúas onde vivían, pois podemos ver que vivían nos anos 10-20, maiormente na Habana Bella e na Habana Centro. Vivían nos barrios ou repartos, como se chamaban, de Santa Clara, Monserrate, Santo Cristo, San Felipe, os repartos. Os repartos son os outros, estes son os barrios. Os repartos é a Víbora, Llullano, o Cerro, e a medida, estes son os repartos. Claro, a medida, como a dicir o cal da Belaíña e as Campeiras e por aquí. A medida que vai crecendo urbanísticamente a Habana, pois tamén se van a vivir a outras zonas como Peñalver, Llullano, Lauto, no Cerro, porque había posibilidades de instalar ali os seus negocios. Se instalaban maiormente na Habana Bella e na Habana Centro porque é ali onde estaban os seus negocios, e porque maiormente eran comerciantes, e entonces querían vivir onde tiñan os seus negocios. E con isto deixo explicado en unhas pinceladas o que foi o asentamento da colonia pontesa na Habana.
Agora nos vamos a ocupar da estrutura ocupacional, que é que profesións desenvolveron os galegos e os ponteses na Habana. Non ves? Centro, Habana Bella, centro, e a zona do Vedado. Este é o cementerio de Colón, que é donde a Sociedade de Naturales de Puentes ten o seu panteón, onde están enterrados máis de 300 ponteses e descendentes. E tamén hai outra zona aquí onde había moitos galegos e ponteses, que é a zona de Casablanca, Regla e Guanabacoa, pero sobre todo en Casablanca había moitos ponteses. Os Cabaleiro... Os de Cabaleiro estaban todos claro, en Casablanca. Claro. Bueno, non sei como onde ten. Bien. A estrutura ocupacional. Bueno, pois é importante saber en que traballaban e onde vivían, porque eso tamén, como vos decía, nos axuda a ver como se insertaban na sociedade habaneira. O traballo no medio rural, aínda que antigamente se pensaba que os galegos non foron a traballar no medio rural e dando explicacións de que porque non podían acceder á propiedade da terra, porque digamos a terra, o Cuba é un país moi latifundista, pois agora nas últimas investigacións estamos vendo que non é certo. Hai moitos galegos traballando no sistema agrogandeiro en Cuba, traballando no café, construindo carretóns, non é unha colonia importante como son os canarios, nin os antillanos ou os jamaicanos, pero si temos galegos traballando no interior. E moitos deles, ao mellor non nas zafras propiamente, pero si nos pequenos comercios que existían nas pequenas vilas do interior, facendo tarefas de mantemento nos inxenios, como carpinteiros, etc. E temos galegos traballando no interior. No medio urbano é onde estaba a colonia galega maioritariamente en Cuba, e maioritariamente na Habana. A que se dedicaban no medio urbano? Pois, según volvemos a recurrir aos censos. Según o censo de 1899, que nos dá datos de blancos españois, e eso son galegos e asturianos, na Habana existía un 40,5% deses blancos españois se dedicaban ao sector comercial, o sea que maiormente son galegos que se dedicaban ao comercio. Despois, en menor medida, un 20% servizos domésticos e persoais, e un 14% industrial, e despois se difuminan en unha serie de profesións. Isto leva aos historiadores a pensar que había un Spanish control, o sea, controlaban o sector comercial os galegos. Eso pasa no 1899. No padrón do 1931 xa o sector comercial dos españois pasa a un 31%. Empezan a traballar non só no comercio, senón en outras profesións, como carboeiros, dependentes de carbón ou outro tipo de profesións. E outro dato, no ano 1936, un economista cubano chamado Álvarez Acevedo di que existían, ten un libro, se titula Los españoles en Cuba, di que existían 42.934 negocios de españois na Habana, o sea que estamos falando de cifras moi importantes. E por que se dedicaban ao comercio? Pois aquí nos temos que retomar o que vos falaba das cadeas de emigración. Se os primeiros se van dedicando ao comercio, hai, digamos, a estrutura interna do funcionamento da cadea. Os tíos chaman aos sobriños, póñenos de asalariados, despois danlles unha participación no comercio, ao final acaban sendo propietarios, o tío volve de volta retornado para as Pontes. Entonces, todo eso é unha cadea cerrada na que os galegos contrataban maioritariamente a galegos, e por eso estaban mal vistos a principios de século. Non só mal vistos porque os tildaban de tacaños ou sucios, sino porque só contrataban aos galegos, e entonces en épocas onde había un incremento do desemprego, pois a sociedade habaneira criticaba ese tipo de medidas, non? Entonces, estos emigrantes que van axudados, tíos por sobrinhos, van perpetuando esa organización, e entonces vai habendo un trasvase de negocios e ao final van residindo na mesma colectividade. Por outra banda, aquí o que non houbo, a diferencia da Argentina, foi entidades gremiais ou sindicatos de
de carácter étnico. É dicir, en Argentina sí que houbo agrupacións de comerciantes que, digamos, establecían que o socio tiña que ser español ou italiano. En Cuba non. Imagino que derivado de que foi a independencia máis tarde, as agrupacións gremiais aglutinaban a todo tipo de cidadáns de distintas nacionalidades, pero había algúns que eran maioritariamente de galegos e de asturianos, como a Asociación de Dependentes de Comercio, que chegou a ter 52.000 afiliados, e algún pontés chegou a ser directivo. Os galegos tamén se ocuparon do sector bancario. Se montou a Caixa de Aforros do Centro Galego, que é a que canalizaba as remesas de migrantes para traer para Cuba. O Centro Asturiano tamén tuvo a súa Caixa de Aforros. Houve un inmigrante de Ourense que se chamaba José López Pote, que se suicidou no ano 20 por unha crisis que houve en Cuba que só lle afectou a Cuba, e que chegou a ser presidente do Banco Nacional de Cuba. Pero maioritariamente no sector bancario os que tiñan o poder eran os cataláns e os árabes tamén na zona do interior. Os vascos tamén tiñan os cuartos, eran os que tiñan os ingenos, os vascos. Tamén podemos registrar en que manejaban casi todo o azúcar, eles e os americanos manejaban toda a cosecha do azúcar, vascos e americanos. Tamén podemos registrar en que se ocupaban os galegos a través da prensa. Na prensa vemos cantidade de anuncios de galegos ofrecendo servicios dos seus negocios. Prensa que é numerosísima. Foi estudiada moi fondamente por Xosé Neira Vilas. Por exemplo, no xornal El Eco de Galicia temos anuncios de fondas de galegos donde ofrecen produtos do país que importan para ofrecerlle á colectividade galega, e aparecen anuncios de tendas de víveres, mueblerías, fábricas de tabaco, de cigarros, peleterías, compraventas, establecentes mixtos como xollería, mueblería, etc. E despois temos a figura do bodegueiro, que é un clásico dos galegos na Habana. Moitos se dedicaban a bodega, é unha tenda de ultramarinos, de bebidas, que había moitas na Habana. E con isto chegamos a ver como era os traballos da colonia pontesa na illa. Os ponteses na illa se dedicaron, según as miñas investigacións, ao comercio de víveres, as labores tamén na zafra do azúcar, na construción de obras públicas e nos transportes, pero maioritariamente no comercio. En que nos basamos para saber que están dedicados ao comercio os nosos veciños ponteses? Pois temos dúas fontes importantes. Unha volve a ser o libro Rexistro de Socios de Naturales de Puentes, en que non para todos, pero por algúns nos di a súa profesión. E outra, un libro editado no ano 52 que se chama Españoles en Cuba, cuyo autor é Monje Muley, que recolle uns 400 españois, moitos galegos e moitos ponteses, que tiñan que pagar por aparecer ali. Entonces contaba a biografía da súa vida, cando naceran, en que barco se foran, con quen se casaran, que negocios tiñan, e entonces con ese tipo de fontes nos levan a pensar e a determinar cal foi a colonia pontesa. Non ves, aquí vedes La Confidencia de Constantino Bouza e Sobrinos, que é o tío do tío avó de Manolo. La Segunda Perla de Daniel Cabarcos Fontao, que era do Deveso. Pois bueno, un dos nichos laborais onde se instalaban os ponteses é no nicho dos baratilleiros, que son os prestamistas, xolleiros e mueblistas. Bueno, pois os ponteses moitos eran prestamistas, moitos. Prestamistas de pequenos prestamistas, porque os grandes prestamistas eran os cataláns, que tiñan os bancos, como o Banco Gelats e outro tipo de bancos. Eses prestamistas estaban instalados nunha determinada zona da Habana, que era onde máis había, que é na Baña Bella e en Centro Habana, en rúas como Neptuno, Velasco Aín, Ánimas, Suárez, Consulado, e
Quenes eran estes prestamistas? Bueno, pues temos casos numerosos, como a familia Bellas Bamonde, Sergio, Evangelino e Manuel. Tuveron tendas como la Lira de Oro, despois variaron o seu nome social, formaron outra sociedade chamada Patiño, Casa Patiño e Bellas Bamonde. Despois toda a familia de Picos, Manuel Picos Fraga e José López Picos, que traballou co seu tío nunha tienda chamada La Pulsera de Oro, ou en outra tenda chamada La Casa Ferro. Despois os irmáus Alfredo Vivero Villasuso e Remigio Vivero Villasuso, que tiñan tamén casa de préstamos chamada Los Cuatro Hermanos, outra que se chamaban El Alcázar. Remigio traballou na casa de outro pontés chamado César Cal Sueiro, que foi emigrante retornado e se instalou en Madrid. Manuel Ferro Solloso, dos Ferro, que tiñan unha casa de préstamos chamada La Casa Ferro, e outra anterior que se chamaba La Cubana. Despois Antonio María Franco Gouza, tío de o noso querido Manolo, que foi a Cuba reclamado por o seu tío Constantino, e despois o seu tío Constantino voltou, e Antonio cos seus irmãos montaron a tenda La Confidencia, que me decía hoxe Manolo que tiñan registrado o nome, estaba na caixa fuerte da tenda, marca registrada. Daniel Cabarcos Fontao, este señor do Deveso, que era presidente da Unión Comercial de Casas de Préstamo, o sea que estaban moi ben instalados. Había outros como Alfonso López Picos, digo nomes porque a mellor algún ten un parente, Manuel Novopita, Gomersindo Picotero, e aquí vou contar unha anécdota. Eduardo Ramos, todos o conocedes, o tío da nosa concelleira, Sara Ramos, tío avó de Sara Ramos, efectivamente, me comentaba nunha das súas entrevistas, que por certo participou no movimento obreiro cubano, estuvo preso na Illa de Pinos, e traballou con outro prestamista que era de aí de Candamil, que era a familia de Guizán, que foi o propietario da gasolineira. Pois me contaba Eduardo Ramos, empeñábamos joyas, muebles e ropa, cobrábamos la gabela al 20% cada mes, a 3 meses de plazo. Si a los 3 meses no pagaba la cuenta, perdía la prenda. E nosotros la subastábamos. Isto fixo que non foran moi ben vistos entre a sociedade habaneira, non? Claro, decía outro emigrante, en las casas de empeño entonces había de todo, desde una dentadura postiza, espejuelos, zapatos, paraguas, trajes, sombreros, ollas, máquinas de escribir. En ese negocio casi todos eran gallegos, de Vivero, de Muras o de Puentes. Outra entrevista decía, los que tenían familia, era la familia la que los ayudaba y colocaba. Mi papá mismo vino aquí a finales del 19 y le llamó llamar un tío suyo, que era el que estaba aquí, y que tenía una mueblería, y le puso a trabajar con él. Al principio vivía en la misma mueblería, que se llamaba Nuevo Mundo, en Neptuno y Consulado, y después se retiró y él quedó con la propiedad. Bueno, pues estes mueblistas, estes prestamistas, eran, digamos, a élite da colectividade, os máis ricos, e ao mesmo tempo eran os directivos das sociedades, da Sociedade das Pontes, da Sociedade da Capela e das entidades gremiais como a Unión Comercial de Préstamos, etc. etc. Se quer comercio todo por gremios. E era o que vos decía, estes prestamistas eran vistos como sanguijuelas, sabes? Porque en momentos de crisis económica de Cuba, cando non había moito que comer e onde empregarse, pois os emigrantes ou nativos tiñan que empeñar as súas prendas, entonces non eran moi ben visto. Por outra banda, foron os que o pasaron un pouco máis mal cando chegou a Revolución. Moitos deles, algúns se escaparon para Estados Unidos, para Miami, outros que foron non máis non tuveron tanto medo, se quedaron aló e foron intervidos. A primeira intervención que fixo o goberno de Castro foi no ano 62, interveu as grandes e medianas empresas, e no 68 interveu os pequenos negocios familiares. E pasaron o mal porque, entre outras cousas, se quedaron sin o negocio e sin o diñeiro que tiñan prestado. Claro, non se quedaron só sin o negocio, sino sin o diñeiro que tiñan prestado. Cando moito xa pouco tiñan, porque xa se iba achicando xa polo... Claro. Cando xa pouco sabía. Outro nicho laboral des ponteses, os xardineiros. Eso sí. Traballaban como xardineiros, ou ben vendendo flores, ou
no cementerio de Colón ou ben cultivando e preparando os xardíns das casas dos cubanos acomodados na zona do Vedado. Temos exemplo, como aquí o tío de Toño, a Casa Fraga, José Fraga, que era unha das floristerías maiores da Habana. Sí, era máis importante. Había outra importante como a Xardín El Nacional de Mariano Bellas Corral, que vivía en Cerro. Ramón Castro Fernández, o señor este que tiña que morreu do Vilar de 101 anos, que vivía na casilla, era xardineiro tamén. Ese facía coronas tamén. Claro. E moitos máis. Constantino López Barro, Ramón Otero Vélez, Manuel Varela Gregorio, Constantino Vázquez López, Xardín Georgina, Antonio Ramos Rodríguez, Manuel Vilaboi Ardao, o sea, moitos ponteses. Despois tamén nos había bodegueiros. Temos casos de ponteses que eran bodegueiros, como José Gabeiras López, Juan Romero Pena, Benigno Bouza Pico, José Pitaledo, Abelino Vázquez López. A todos nos sonan estes apelidos. Jesús Vilaboi Pajón, o irmão de José Cachapelada, o que foi alcalde durante a República. Amandino Vilaboi Pajón, que era tamén irmão, tamén foi bodegueiro. Mariano e Crisanto Cabaleiro Vilaboi, que viñeron de Marraxón, que vivían en Casablanca e tiñan bodegas. Os seus primos, os irmãos Castro Cabaleiro, tamén de Marraxón, tiñan bodegas. Estaban con eles. Decía Narciso de Cabargos, decía: mi padre tenía una bodega. Una bodega es una tienda de ultramarinos, donde se despachan refrescos, bebidas y etcétera. Allí empecé. Se llamaba La Torre. Y era porque mi padre tenía un pariente en Sá en un lugar llamado La Torre. Claro. A que máis se dedicaban os nosos ponteses? As tintorerías. Temos tintoreiros famosos como Mosteiro, familia de Mosteiro, José Pita Carballeira, José María Fraga Formoso, aos cafés, Severino Corral Jarel, José María Rivera, Delmiro Pita Ramil, moitos máis, podería dicir. Detallistas, Segundo Formoso Carballo, que foi presidente nacional da Federación Nacional de Detallistas, elexido presidente no ano 55 en Santiago de Cuba. E tamén nos había carboeiros. Francisco Silva, o Silva Bello, conocido por Silva Bello, foi carboeiro, despois traballou construindo carretóns as aforas da Habana, en un puebliño que se chamaba Nuevitas, cerca de Varadero. Me ten contado unha anécdota, non sei se é certa ou non, que o pai de Francisco Silva adicaronlle unha calle en Nuevitas. Dixenlle, por que lle dedicaron esa calle? Bueno, porque foi a persoa, a calle chamábase Calle Silva, e foi porque gracias a él se trouxo o ferrocarril a ese pobo. E hai unha calle que se chama Calle Silva en Nuevitas, cerca de Varadero. Pero houve outros que triunfaron máis que triunfaron estes emigrantes. Por poñer un caso, Jesús María Bouza Bello, que veu do Chamoselo e ao que temos dedicado unha calle aquí nas Pontes, foi presidente do Centro Galego. E estamos falando do Centro Galego que chegou a ter 50.000 asociados. Foi o primeiro presidente da Sociedade nas Pontes, o seu alma mater, e tiña casa de empeños, compra-venta, a imprenta Rambla e Bouza, onde se editaba a Gaceta Oficial da República de Cuba, que é o Boletín Oficial de Estado español, e o Diario de Sesiones del Congreso. E despois chegou a ser presidente do Diario de la Marina, que era un dos periódicos máis importantes de Cuba. E as mulleres a que se dedicaban? Pois, como sempre, o servizo doméstico e como tabaqueiras e costureiras. E con eso dou por finalizado o apartado da estrutura ocupacional. E agora me vou ocupar da consideración social. Como nos veían? Así que vou non ter que cortar. Bueno, voulle dando máis forte. Bueno, pois, máis rápido. Como nos veían? Pois, nunha primeira etapa, despois de dependencia de hispanofobia, porque querían apartarse do español e acercarse ao americano, pero foi pasando a outra etapa de reafirmación nacional onde buscaban as súas raíces hispanas. Por qué? Porque xa veían que os yanquis non se querían ir da illa. Non se querían ir. Esa reafirmación nacional buscando as raíces latinas levou a que a intelectualidade cubana e a intelectualidade española buscara puntos de encontro das dúas colectividades, a nativa e a pontesa. De feito, a élite
habaneira, pois asistía ao Casino Español, que era a sociedade máis elitista da Habana. Pero non sempre foi así. A consideración social da élite emigrante galega non tiña nada que ver coa consideración social dos emigrantes dos estratos sociais máis baixos. Entonces, se usaba en Cuba o xentilicio do gallego, yollego, gaito, mesmo nos dicionarios de americanistas definen aos españois como, se dice de español, definían a palabra gallego como, se dice del español cualquiera que sea el lugar de su nacimiento. Se suele hacer excepción de los vascongados, a los cuales no se les llama ni gallegos ni españoles, sino vascos. Bueno, gallego en Cuba nos primeiros anos do século XX foi sinónimo de ignorante, de bruto, de persona, un insulto peyorativo, burlón, sabe? Temos recollido na literatura cubana como se nos trataba. Neste libro de Miguel Barnet, que é un novelista cubano, hai frases como a seguinte: antes veían a un negro con un gallego compartiendo un plato y cantaban aquello de un gallego está comiendo con un negro en compañía, o el gaito le deba al negro o es del negro la comía. O protagonista desta novela chamase José e trouxo a Cuba un galego que se chamaba Fabián. Entonces Fabián, cando iba polas bodegas, que tiña un carretón, decíanlle: Fabián, carajo, un gallego de verdad. O si no, le preguntaban en jarana: Fabián, ¿tú sabes lo que es un diccionario? E decíalles Fabián: a joder con tu padre, contestaba él. Pues mira, un diccionario es un libro grande donde se dice que gallego es un animal nacido al norte de España para beneficio del hombre. Para beneficio del hombre. Bueno, pues este afán de aforro que tiñan os galegos, pois facía que os tildaran de tacaños, había envexas contra deles, esta consideración social peyorativa tamén se veía no teatro do século XIX, no teatro bufo cubano. No teatro bufo cubano do século XIX, o personaxe que se ridiculizaba era o negro, pero en canto chegaron os galegos, pois pasou a estar ao mesmo nivel, non? Entonces vos traigo aquí outra nota. Aquí o galego chamase Pancho e hai outro cubano que se chama Zapote. Di Pancho: cada vez que paso, o señor Pancho nesta obra era bailarín, e decía: cada vez que paso por la acera del Louvre me dicen los muchachos, adiós criollo, y yo tan contento, luego hay que verme bailar y cantar guarachas. E decíalle Zapote a Pancho: no es feliz el que no quiere, pues no dice el muy mentecato que ni el acento tiene, y huele a 10 leguas a Galicia. Por outra banda, tamén o galego tiña certos tropezos co español, había geada, gueada, entonces eso facía que se riran un pouco del. E cando foi a crisis do ano 29, como faltaba o traballo para os cubanos, había consignas para tratar de votar aos españois. Aquí hai un escrito do Consello Supremo da lei do 50%, que querían promover a lei do 50%, querían votar aos españois, e a prensa da colectividade galega defendía os galegos. E que lles decía? Pois decía que se debían sentir orgullosos, e se debían sentir orgullosos por esto. Decía: a la pregunta de ¿qué es usted? Contesten solamente gallego a secas, que dicho con entereza y virilidad suena a gallardo. Bueno, pois a colectividade galega e a prensa galega da colectividade axudou a combatir esa consideración social. Cando se lle ridiculizaba na prensa ou ben en emisoras de radio ou ben en novelas, facían campañas en contra desas emisoras de radio e trataban de mellorar a consideración social facendo grandes centros sociais que foran representativos da colonia galega. Por exemplo, o centro galego foi feito con pedra traída das canteiras de Parga e trataban de equipararse á sociedade habaneira. Celebraban o 25 de xullo, cada vez que viña un español ou un galego ilustre, dabanlle
moita publicidade na prensa da coltidade, por exemplo, cando chegou a corbeta Nautilus ou cando a visita do aviador Ramón Franco a Habana, e esta consideración social mudou cando foron pasando os anos, e de ser un personaxe de tosco, tacaño e tal, pois cando nos anos 50 nas entrevistas xa se nos comenta que era un personaxe moi ben conceptuado, que tiña fama de traballador, incluso mellor que os nativos, e foi cambiando un pouco a consideración social. Bueno, vos iba a falar do asociacionismo, que é outra das facetas que se poden estudiar, pero, como podedes ver, xa non tiña nada. E non tiña nada porque no meu artigo na revista UME hai un subartigo que fala do asociacionismo. Entonces, o único que vos vou a decir é que fundaron asociacións de todo tipo, a máis importante o Centro Galego, que era unha asociación mutual, que tiña un hospital. Este é o cuadro médico do Centro Galego. Se fundaron sociedades de instrucción para facer escolas nas localidades de orixen. Había sociedades gastronómicas, sociedades deportivas, o sea, hubo un movimento asociativo de galegos e de asturianos moi importante en Cuba. Este é a entrada na quinta, que chamaban os hospitais quintas, a quinta benéfica. Entonces, como vamos moi mal de tempo, vamos a falar da influencia económica que tuveron esas remesas da emigración. Donde invertían os emigrantes? Pois os emigrantes invertían en valores seguros, e agora que estamos falando da banca, de que todo é inseguro, os emigrantes invertían en valores seguros. E cal era o valor máis seguro na Galicia de principios de século? Pois era a agricultura, non a industria. E entonces os emigrantes ponteses adicaron as súas remesas fundamentalmente á agricultura e aos bens inmobles. Na agricultura o destinaron, pois, entre outras cousas, para redimir os foros, antes de que se foran redimidos no ano 1926, que houve uns, pois os emigrantes retornados compraban a propiedade plena da terra, compraban, adquirían a plena propiedade do gando posto, eses diñeiros facían de auxiliar na economía doméstica, melloraban as súas casas, compraban máis terras, melloras en xeral da agricultura que iban a cabalo das melloras que propugnaban os sindicatos agrarios que houbo no Concello das Pontes na época da República, que é o sindicato agrario de Somede, do Freixo e das Pontes, que estaban adheridos á Federación Agraria de Ortigueira e que loitaban por unha mellora da agricultura, a unha modernización da agricultura, e a iso dedicaron os nesos emigrantes os cartos. Pero tamén nos dedicaron aos bens inmobiliarios. Temos multitude de emigrantes que, unha vez regresados ás Pontes, invertiron en bens inmobiliarios en Coruña. Temos os casos de José María Franco Bouza, o tío de Manolo, que comprou casas na Coruña, Mariano Cabaleiro e Crisanto Cabaleiro Vilaboi, que tamén compraron casas na Coruña, os irmáns Blanco Cabaleiro, Enrique López Vilaboi, o marido das Pavitas, seguramente escoitastedes falar das Pavitas, Jesús Cabarcos Cal, que era delegado da sociedade aquí, tamén invertiu foi inmigrante, invertiu en Coruña, a familia Picos, César Cal Sueiro, que emigrou, cando voltou quedouse en Madrid, César Cal Sueiro, que a min me sona de velo nas listas das expropiacións da Calvo Sotelo, herederos de César Cal Sueiro. Mira onde está o César Cal Sueiro, invertindo en Madrid. E outros invertiron aquí, en casas. José Vilaboi Pajón ten aí unha gran casa que se vai a rehabilitar. Os irmáns Bellas Mamonde, en Terras, Narciso Cabarcos, na ferretería. E tamén nos houbo que invertiron na industria. Non era o mellor, a Galicia de principios do século non era o mellor sector para invertir, pero non houbo xerme industrial en Galicia onde non participara o diñeiro americano. Ou ben na industria conserveira, na industria do pescado, na industria da electricidade, e aquí tamén. E temos casos como o señor Ferrodeiro, que comprou a planta eléctrica de Preto e compañía. E temos outro caso, o señor José María Rivera Corral.
o noso indiano mexicano, que se foi a Habana no 1866, estuvo ali con seu irmão Gaspar, participou na Guerra dos 10 anos, e cando estaba en pleno desenvolvemento a guerra e decidiu emigrar a México, foise para Veracruz, ali montou unha tenda de abarrotes que vendía bebidas, froita e pescado, e montou a primeira tienda que se chamaba La Estrella de Oro. E despois, no ano 91, deixa así ali a seu irmão Gaspar ao frente dos negocios, se ven para a Coruña, e o primeiro que fai é irse a unha notaría de Coruña no 1891 e comprar un monte no Chamoselo, que el viña do Chamoselo, un monte na zona do Chamoselo, chamado do Cal da Velaíña, de 250 ferrados. Eso foi o que onde invertiu os primeiros cartos José María Rivera Corral. Despois, entre os anos 95 e 97, aparecenos comprando solares en Coruña, en Riazor, onde construir a primeira residencia, unha casa de 3 plantas en Juana de Vega, unha casa en Linares Rivas, 4 solares na Rúa Ferrol, onde fixou a casa ao seu fillo, dúas fincas grandes na Rúa García Preto, hoxe General Sanjurjo, que foi onde montou a fábrica da Estrella de Galicia. José María, este é Gaspar Rivera Corral, na Quinta Coyococ, en México DF. Bueno, pois este José María Rivera Corral casou coa filla do médico Julio de Rilo, porque os indianos solían casar con fillas de persoas aidiñeiradas, e casou con Carmen Illá de Rilo. El seguía tendo os seus negocios na Habana, pero cando xa a principios do século XX vendeulle todo a Gaspar, e foi cando inverteu todo en montar a Estrella de Galicia. Montou a primeira fábrica no ano 1906 en General Sanjurjo, e ali estuvo a fábrica hasta o ano 60, que se trasladou a Grela. Este é un documento de José María Rivera Corral que facía de prestamista, era banqueiro. Había Banco de la Coruña, sobrinos de Banco Pastor, pero José María Rivera Corral aquí en Galicia facía de banqueiro. E os emigrantes ponteses e a propia sociedade depositaban aí os seus aforros, e é como se financiou para montar as súas fábricas, a fábrica de xeo e a fábrica de cervexa. Aquí lle está comentando a Jesús Cabarcos Cal, que é delegado da sociedade, como deixou invertido os seus 5.000 pesetas da Sociedade de Naturales de Puentes. Outro caso de pontés que invertiu no sector da industria, comercio, foi Domingo Cabarcos Yáñez. Este señor comprou o balneario de Pardiñas en Guiteriz. Domingo Cabarcos Yáñez. Se entrades na páxina do balneario de Pardiñas, vedes Domingo Cabarcos Yáñez, casado con fulanita de tal, non di que é das Pontes, pero eu sei que é das Pontes. Sí, verdad que sí? E despois houve outros que invertiron en pequenos negocios. Bueno, aquí temos outros directivos da sociedade, Gabeiras, Amador Antón. Unha anécdota moi boa. Conta a anécdota, Manolo. Ese era así. Sí, tiña un inquilino, porque el tiña edificios de apartamentos ali na Habana, e que eu quería botar, non sei por qué. Entonces sabía que o inquilino era tallador de diamantes, era amigo meu, sabía que era amigo meu, e díxome: hai un 10º de lotería si és capaz de que se me vai a Eusebio do piso. E dixe: ese amigo meu, non. E sabes canto valía un 10º de lotería? 25 centavos. Que non é nada. Un cuarto de peso. Claro. Pois... E despois queixouse o meu tío, dice: tes un sobrinho medio chulo. Entonces, un día me dixo: que che pasou a ti con Domingo Cabarcos? A mí nada. Home, sí, dixo, que eras un sobrinho medio chulo. Ah, sí. Dice, ofreceume un 10º de lotería si votaba, para que se lle fora Eusebio do piso. Dice: bueno, fíxache ben. Claro. Despois, retomando, gracias Manolo. Tienes que darle tiempo, ya no sé cómo cortarte, pero te voy a cortar. Me quedan 2 hojas e es enteiramente pontesas. E outros pequenos negocios que montaron os ponteses son a ferretería de Casa Cabarcos,
a fundición de José Vilaboi Pajón. No directorio, hai un directorio que se chama Directorio Baili Bailieri, editado no ano 22 e no ano 33. Recolle os comercios das Pontes. Vos vou a dicir de moitos que recolle, e solo dos da vila, familias que estuveron en Cuba. Ferreterías, Narciso Cabarcos. Fábrica de gaseosas, Antonio Ulloa. Aluguer de vehículos, Guillermo Bamonde, que tamén estuvo en Cuba. Transportes, Graciano Fraga. Constructores, Antonio Mosteiro. Corresponsal de banco, Jesús Cabarcos. Fondas, Antonio Blanco. Ganaderos, Ramón Castro. Platerías y relojerías, Plácido Bamonde. Posadas, Dolores de Narciso Cabarcos. O sea, fábricas de tejas e ladrillos, Cabarcos, López e Iberes. O sea, moitos ponteses que montaron aquí os negocios gracias ao diñeiro americano. E para rematar, que realmente era o título da conferencia, vamos a falar aquí someramente do que é a influencia sociopolítica destes emigrantes. O primeiro que temos que decir é: estes emigrantes salían dunha Galicia, dunhas Pontes rural, moitos deles, como xa vimos, con escasa formación, e entraba en contacto coa sociedade habaneira, unha sociedade máis desenvolta, entre comillas, unha sociedade urbana, donde circulaban todo tipo de correntes de pensamento que chegaban de Europa ou que ali nacían. Entraron en contacto co movimento asociativo e mutualista, deronse conta de que asociándose podían defender mellor os seus intereses. Este movimento asociativo que loitaba por regenerar o país, porque moitas destas sociedades constituídas na Habana non só loitaban por mellorar e darlle servicios aos nosos emigrantes na Habana, senón que invertían cartos en Galicia e loitaban por rematar co caciquismo polo fin dos foros, etcétera, etcétera. Bueno, pois estes ponteses participaron nese proceso vertebrador das sociedades habaneiras e loitaban, entre outras cousas, foron conscientes da virtualidade de estar asociados para regenerar a vida política. Entonces, digamos que temos dous axentes participando na vida política pontesa. Un é a propia sociedade e outros son os migrantes individuais retornados. A sociedade decía entre os seus escritos e entroncando cos ideais da regeneración de Joaquín Costa e outros regeneracionistas. Decían nas memorias da sociedade: pensando en el lejano terruño, en su progreso y en su instrucción y en su cultura, base necesaria para conquistar nuestra anhelada regeneración. Entonces, este ideal instructivo estaba interrelacionado co seu ideal social e político. Entonces, eles eran conscientes que coa formación axudarían a formar homes libres e participativos. Esta sociedade apoiou o movimento agrarista, destinou cartos, por exemplo, para a Sociedade de Progreso de Coles, que loitaba a favor do movimento agrarista na Galicia. Apoiou tamén coa suscripción individual de moitos socios a edición do periódico La Unión, que aínda que era un periódico conservador, que nos gobernaban daquela nas Pontes eran os liberais, caciques, e apoiando a suscripción de La Unión. Na Unión aparecen moitos textos criticando os caciques, tal, pois eles, non sabendo moi ben a ideoloxía que podían ter, pois apoiaban a suscripción de la Unión, aínda que era un periódico conservador. E confiaban, e tuveron moita correspondencia con Alfonso Illa del Rilo. Eles, vendo os textos da sociedade, eu me dou conta que eles queríanse apartar dos conservadores e dos liberais que gobernaron nos primeiros 20 anos en As Pontes, que os vían como caciques, e confiaban na ditadura de Primo de Rivera e nas persoas que puxeran a cargo do Concello para regenerar. Houve tamén moitos galegos e españoles que confiaron na ditadura, que é como se agora tamén podemos confiar nun cirujano de ferro, en que xa está ben de partidos e de ideoloxías, aquí ten que vir un cirujano. Iso pasa moitas veces coas crisis, se pasou na historia mundial e na historia española. Pois estes ponteses confiaban en Alfonso Illade, en que regenerara un pouco a vida política, e algo contribuiu, porque foi o que favoreceu o que lles vendeu o solar para construir
a escuela, esta sociedade era laicista, estaba en contra do catecismo, cando era moi importante a Iglesia nos pontes da época. E como sabemos que era laicista? Pois temos dous retazos. O primeiro é, puxeron cartos para fabricar o cementerio da vila. E o cura párroco das Pontes envioulle unha carta a Habana dicíndolle que solicitaba que lle entregaran o cementerio unha vez construído a iglesia. E eles tiveron unha asamblea e votaron que non, que se lle entregaría ao concello. E outros retazos de laicismo é cando compran o solar para facer a escola do Freixo, intervén na escritura o cura párroco do Freixo e refleja na escritura que é para construir unha escola católica. E eles, esa escritura, cando chega a Cuba, detectan esas palabras, ordenan a xunta directiva consultar cun letrado asesor a ver se eso os obrigaba a que as clases foran digamos, que se ensinara moito catecismo, etc, porque estaban en contra dese tipo de currículum nas escolas. Pero o maior influxo, xa remato, que tuveron os emigrantes foi os emigrantes retornados a título individual. E donde os vemos os emigrantes retornados? Pois os vemos, como por exemplo, nos últimos alcaldes antes da República, temos emigrantes retornados que participaron na vida política. José Castro Prada, que ademais foi delegado, un dos delegados, foi alcalde o ano 26 ou 30 e tuvo concelleiros con el que foron emigrantes retornados. O alcalde Jesús Cabarcos Vilaboi, que foi delegado tamén, foi alcalde no 30, e Narciso Cabarcos Bellas, que tamén estuvo en Cuba, foi alcalde no 31. E así chegamos á República, con José Vilaboi Pajón, que tamén estuvo migrado, e foi alcalde do 31 e 36. Entonces, nesta Segunda República floreceron unha serie de partidos políticos donde había moitos emigrados. O Partido Agrarista de Pita Romero, a Unión Republicana, a Orga, a Unión Republicana Autónoma Gallega, donde militaba Francisco Silva Prieto, que tamén estuvera en Cuba. Teño aí o carné non sei se está aí o carné de socio de Francisco Silva Prieto. E estes emigrantes retornados participaron activamente na constitución dos sindicatos agrarios. O sindicato do Freixo, que se constituíu no 28, e o dos Omedias Pontes, que foron no 30. Sindicatos que estaban adheridos á Federación Agraria de Ortigueira, que loitou pola mellora da agricultura, por mellorar as técnicas agropecuarias, compraban fertilizantes, compraban básculas para poñer nos distintas parroquias dos municipios adheridos, e para pesar o gando que exportaban a Barcelona. E na Segunda República, como vos decía, a mitad da corporación dos pitistas que gobernaban con Vilaboi eran emigrantes retornados. Temos o caso do propio José Vilaboi, Manuel Ramos Fernández, o fusilado das Barosas, estuvo en Cuba, José Cabeiro Silva estuvo en Cuba, Domingo Cabeiro Penabaz, todos ellos agrarios republicanos estuveron en Cuba. E Antonio Cabaleiro Vilaboi, que era de Unión Republicana, tamén estuvo en Cuba. Xa na ditadura, hubo tamén algúns ponteses que tamén estuveron en Cuba. Ao mellor non aprenderon ben a lección, pero hubo tamén ponteses. Narciso Corral Ocampo estuvo en Cuba. José María Franco Bouza, o tío, tamén estuvo en Cuba. Manuel Vélez Preto, Manuel Leal Cazás. Claro. E no plano sociocultural tamén xa para rematar, claro, no plano sociocultural tamén houbo ponteses, participando activamente na constitución do Casino Democrático nos anos 20 e do Liceo dos Artesanos no ano 31. Houbo ponteses participando nas directivas, non como socios, sino nas directivas desas asociacións. Directivas que fixeron un traballo moi importante e, digamos que foron emigrantes que retornaron, que tuveron un papel moi protagonista durante a República e que se veu truncado polo orzamento nacional que nos sumiu nun atraso económico, social, no fanatismo que todos puidemos ver ou estudiar. E con isto queda rematada a miña intervención. Gracias pola vosa paciencia. Pero agora tens que entrevistar. E agora vamos a falar con Manolo, que eu teño tido largas conversas con el, e entonces que nos conte un pouco cando se foi, como se foi e en que traballou ali. Manolo, Pois embarquei o 13 de febreiro
de 1950 en Vigo, no Marqués de Comillas. Naquela eu xa non fui nos barcos eses holandeses, xa era un barco que non era estranxeiro. Fui pa xunta meu tío, Antonio Franco Bouza, cheguei ali o 10 de marzo. Claro, xa cheguei ali, entón xa me iba... O curso estaba, xa estaba andando, puxome unha profesora mulata hasta julio, para particular. Estudiei todo eso, pois estudiei, que era pouquiña, que era no ano 50, a historia de Cuba e a geografía era moi fácil, a historia non era moi larga, porque era o das guerras que dixo Manolo, e despois o que viña Paco era moi fácil. E despois en setembro xa me fui para unha academia, e ali, pois, ainda me preparei un pouco máis, estudiei fixen contabilidade, mecanografía, empecé a estudiar algo de inglés. E si foi, despois foi un primo, Paló, José Franco Rey, que agora está nos Estados Unidos, fomos xuntos tamén á academia xa, que foi 2 anos despois de min, e despois foi outro, un irmão da Maricucha, da muller de Marcelino da Ribeira, tamén foi Paló, que se xa morreu pobre. Éramos o que nos íbamos quedar co negocio, porque meu tío iba a vir Paco, pero chegou o primeiro Fidel e xa se fastidiou o intento. E despois o que dixe ti de eso, ese é o meu. Pero ves, isto, por exemplo, foron primeiro foron moitos homes, pero cando viñeron as vacas flacas, que foi no 27 ou 29, non sei por aí, este banco que está aquí, o Banco Gallego, quebrou. Entón foron moitas mulleres xa que iban de criadas, para ali para a xente rica, os cubanos ricos. E, claro, todo o que iban ganando metían todo aí, no Banco Gallego, e quedaron sin nada. E houve que empezaron de novo, unhas viñeron, outras quedaron ali, despois foronse casando por ali con outros gallegos, que tiñan unha bodega, ou bodegueros, ou así, que foron indo así. Pero este Banco Gallego foi, bueno, quebraron todos, menos un banco catalán que se chamaba o Banco de Las. Ese foi o único que non quebrou. Os demais quebraron todos. Pero as gallegas tiñan todos os cartiños todos aforrados aí e perdernos todos. Todos os gallegos, todos os das Pontes que foron para lá, todos non fixeron cartos. Moitos non fixeron nada tamén. Algúns fixeron, outros non fixeron ninguna peseta. Non sei se lle por mala cabeza ou non tuveron suerte, pero houve xente que a Sociedade das Pontes lles pagou a varios o recibo da quinta, porque senón non tiñan donde se enfermaban, non tiñan donde ir. E pagoullos a Sociedade, pagou o recibo todos os meses a uns cuantos daqui das Pontes. Contanos un pouco como funcionaba esa, porque como funcionaba esa sociedade ali. A sociedade, o Centro Gallego, a benéfica. Sí. Pois había que ser socios, todos. Non era, por exemplo, que tes o cabeza de familia, bueno, pois despois os fillos tamén xa da Seguridade Social, non, xa entraban por aí. Ali non, ali todo o mundo pagaba un recibo que últimamente era de 2 pesos 80 centavos cada mes. E con eso tiñas todo asegurado. Nosotros non dependíamos do Estado para nada. Os que éramos socios do Centro Gallego, nosotros nada. A sanidade do país, nosotros non lle gastábamos nin céntimo.
porque tiñamos a nosa. E tiñamos a mellor que o que tiñan eles, porque estaba unha organizada moi bon, un centro moi ben organizado. Salía unha cousa, un invento americano, e ao pouco rato xa tiñamos no noso centro, que era o mellor o mellor centro de Hispanoamérica. Bueno, o hospital máis moderno de Hispanoamérica en aqueles tempos. Sí. Tiñamos por exemplo, a unidade quirúrgica, que era unha nave enorme, que tiña 5 pisos, ali onde se facían todas as operacións. Tiña un ascensor para baixarlos a planta, que non iba ningún personal, nin nada máis que os que se operaban e os médicos, non iba o personal para ir a visitas. Había outros ascensores, e tiñamos un grupo americano, un General Motors, por si había un ciclón, se estaba operando, non había máis que baixar o bachete e subir o outro, e se víase operando, e se mantíase o centro todo con un grupo enorme, que estaba no sótano ali do... E despois que foron indo mulleres. E claro, o centro galego era homes solos. Como as mulleres non había, todos eran homes. Eran 40 e pico mil socios. Pero despois empezaron a ir mulleres. Pois entonces, como que facer? Hijas de Galicia, fixos un hospital grandísimo tamén, para mulleres. E pagaban igual, os 2,80, todas as mulleres. E tiñan todo. Ali a maternidade, todo, tiñan todo. E a educación ali como... A educación, pois, hasta bachillerato, estudiábase no plantel Concepción Arenal, que estaba frente ao Diario da Marina, non sei se o biche. Sí, que era, o Concepción Arenal era a Escola do Centro Galego. Sí, a Escola do Centro Galego. Que era gratuita. Empezaba pola mañá hasta as 12 da noite. Sí. E as festas, porque o mellor de todo penso que eran as festas, non? As festas, por exemplo, das Pontes. Facía as súas, porque ali, por exemplo, nosotros, as Pontes, despois había a capela, había roupar, había lousada, bueno, todos por aí. Ortigueira, que era moi grande, Muras, que era moi grande tamén, bastante grande. Nosotros éramos así, menos. Porque da sociedade das Pontes, menos. Éramos socios das Pontes, mitad os que éramos das Pontes. Outros andaban polo seu aire, por ali. Non eran socios todos, éramos moi poucos. Non éramos ni a mitad dos que había ali, os socios. Fernando, ti digo, quería decir. É que quería que lle comentaras a esta xente, porque tú fuches o tesorero de Naturales das Pontes en Cuba hasta que veñase para aquí. E como estabas na directiva, que era o que facías, por eso sabes todo isto, os domingos pola mañá? Que facías os domingos pola mañá? Os domingos pola mañá? Non, despois, os domingos pola mañá máis pola tarde. Sí. Pois, mitad do tempo, Humberto de Valentín e Maseu, bueno, iso era polo centro gallego, porque íbamos visitar todos os que ingresaban na semana, íbamos visitar todos o centro gallego, a benéfica. Os que operaban, a Humberto, que era o máis vello dali, pois chamábano, dice, óyeme, que fulano, meu marido que está operado por ali, mira a ver si foi operado do estómago ou por ali, a ver se a operación saleu ben ou eso. Manolo e Humberto, ala, a ver, a ir ver o cirujano. E preguntaba, óyeme, mira, que? Fulano de tal, non hai problema, ou dice, bueno, pois, sí que non está moi ben, pero bueno, a ver si isto por aquí e por lá.
todos. E había hijas de Galicia tamén, eran mulleres todas, ali tamén nos íbamos ver. Sí. Elevarlles cousas, non? Elevarlles... Non lle levabades tabaco e... No. Algo das euas? No, porque o tabaco non deixaban entrar no hospital. Únicamente, sabes, na Benéfica, no pabellón 2, me parece que era onde estaban así personas maiores xa, que estaban ali esperando para que foran, porque ademais tiñamos funeraria tamén no centro gallego, había unha funeraria e máis un manicomio tamén. Faría falta tamén. Un pabellón para os locos tamén. Sí. Entonces, pois aqueles sí que os deixaban fumar, sí, que podían fumar. Sí. Bueno, pero eu, por exemplo, ali, como eu, claro, en julio xa me fui para unha academia, éramos 10.000 estudiantes. Todos galegos. Todos galegos. No, había de todo. Había asturianos tamén, había unha chinita, había unha argentina, unha mexicana, había unha de Mañica tamén. Os demais asturianos e gallegos que estábamos. Había unha universidade, había tamén a universidade, era unha academia americana que tiña unha universidade tamén. Sí, entonces, pois xa eu non tuve un problema ningún porque integrei rapidísimo ali con aquilo todo. Despois eu xa era un cubano máis, ali non había problema ningún. Bueno, moitas gracias, de verdade, de corazón. Eu non sei se será un poquinho tarde xa, a película é cortiña, é rodada no 49, no 49, en Cuba, é moi bonita eso, pero de verdade, se alguén se quere levantar e irse, non pasa nada, vamos a poñer o que queira ver. Debe durar 7 minutos. Son 7 minutos, é rápido. La Asociación de Naturales de Puentes de García Rodríguez celebra su 37º aniversario. En la festividad de Nuestra Señora del Carmen, patrona de la villa, conmemorando tan señalada fecha y fieles a un espíritu de confraternidad que se ha hecho tradicional, los hijos de Puentes de García Rodríguez y sus familiares viven unas horas de alegría y de recuerdos, puesto que acercándose los unos a los otros, todos se sienten más cerca de un pueblo, de una tierra y de un cielo que les vio nacer al otro lado del mar. El señor Manuel Anca, presidente de la asociación, expresa con palabras sencilla y emocionada la honda significación del acto, destacando los positivos valores representados en la existencia y desarrollo de esta noble empresa, que representa la labor de un grupo de hombres de buena voluntad. Toma la palabra a continuación el doctor Ciro Betancourt, refiriéndose al pasado y al presente de la asociación y haciendo votos por una eterna y feliz supervivencia para bien de todos y cada uno de sus miembros. La fiesta transcurre en la más perfecta y cordial armonía. Durante el ágape se pone de manifiesto la profunda compenetración existente entre hombres y familias que saben ser fieles a su cuna y sus recuerdos, aún alejados por el inmenso mar del cielo que diera luz a sus ojos. Después, y para premiar una labor de muchos años dedicada al engrandecimiento de la sociedad, el señor Anca, presidente en funciones de la misma, ofrece 2 títulos de presidente de honor a los señores Mariano Bellas Corral y Antonio María Franco Bouza.
Ante nuestros ojos, como en un desfile de maravilla, pasan algunas imágenes de inapreciable valor afectivo. El pueblo, el poblado de Puentes de García Rodríguez, la planta térmica de la Areosa y la casa escuela de la villa. El banquete de inauguración en el que aparecen rostros queridos y amigos que pasaron a mejor vida, pero que siempre vivirán en nuestro recuerdo. Y ahora un grupo de familias que representan mucho en nuestra sociedad. Domingo Cabarcos, señora y familiares, puenteño 100%, que fue presidente de la asociación y entusiasta incansable de nuestros afanes. Las familias del doctor Eduardo Ciro Betancourt, Remigio Vivero y Humberto López, vecinos de calle por medio, a cuyo entusiasmo y fructífera actividad se debe la realización de este documental. Las familias Solís, Proupín y Dopico, unidas en esta tierra por eternos lazos de amor y amistad, en gracia de 3 hermanas cubanas que realizaron el milagro de naturalizar como paisanos a 2 hombres que saben comprender la grandeza y significación de nuestras tradiciones. Las familias de 3 hermanos que representan el espíritu inextinguible y la simpatía de aquella parte de la villa denominada Muelle son Artemio, Pepe y Nazario Vivero, con Manuel Blanco, luchador infatigable, que aparece en unión de su familia, España, que mantiene vivo el recuerdo de Puentes. Ángel y Manuel Piñeiro y Sánchez en compañía de sus familias y amigos, bajo las palmas reales de Cuba, pero añorando siempre los frondosos árboles que sombrean la carretera de Puentes. Nuestro presidente Manuel Anca, Amador Antón, tesorero, y un nutrido grupo de familiares y amigos, henchidos de entusiasmo y alegría, departen el animado grupo. La gran familia de los hermanos Cabaleiro y Campos, que se encuentran entre nosotros gozando unos momentos de alegre esparcimiento y que dejaron a un lado la fiesta del pueblo de Casablanca. Y el amigo Fraga, que supo crear una industria con la belleza de las flores en el jardín de la Casa Fraga. Aparece con su familia en unión de Manolo Guerreiro, solterón impenitente. Los 4 hermanos Basmé, excelentes muchachos, solteros, buenos amigos, buenos tipos y buenos partidos, aparecen en unión del entrañable amigo doctor Vizcaíno y señora, matrimonio cubano que ha sabido identificarse con nuestros sentires. Las 3 familias de los amigos Ferro, Corral y Carballo, siempre afables, entusiastas y caballerosos, en la eterna disposición para honrar y recordar todo lo nuestro, aquí y allá. La gran familia López Picos, un exponente de unión y amor a la tierra, en individuos luchadores honrados e incansables que han sabido ganarse el afecto y el aprecio de todos los que los conocen. La familia de Ferro, entusiasta directivo, comisionado de la fiesta, trabajador constante en sus afanes y en los nuestros, más conocido cariñosamente como el hijo de la Rodeira, que aparece en compañía de Constantino Mosteiro, obligado a posar ante la cámara tras muchas instancias, ya que guarda reciente luto por el fallecimiento de su amado padre. Otro exponente de unión cubano-catalana-gallega, el muy apreciado Eladio Novo, que cuenta con bien ganados afectos entre todos nosotros. Aquí está con su hermano en unión de todos los familiares.
Un grupo numeroso unido por lazos de parentesco y amistad. Las tres familias de Gómez, Fita y Formoso, rodeados de amigos entrañables en animado grupo. Con motivo de la festividad de Santiago Apóstol, se celebra una solemne misa en la Casa de Salud La Benéfica. Aquí sorprendemos a los esposos Remigio Vivero y Carmiña Barallobre, cuando se dirigían a la misa de campaña. Con el mismo motivo aparecen aquí los hermanos Bellas Bahamonde, sonrientes y optimistas, con uno de los nietos, Valentín, en los jardines de la Quinta, esperando la iniciación del acto sacro. Otra familia que de nuevo aparece ante nuestros ojos es la de los hermanos José y Nazario Vivero, con sus respectivas esposas e hijos. También ellos hacen tiempo alrededor de la fuente que adorna estos jardines. Ramón Mosteiro departe en amena charla con Humberto López, mientras la cámara recoge su fotogénica figura, único presente que puede ir al otro lado del mar, donde él quisiera estar personalmente. Ahora viene una sucesión de caras conocidas. Todos ellos confraternizan en amigable charla, destacándose Eugenio López y Manuel Sánchez. Es un momento de agradable reunión que aúna la fraternidad entre paisanos. En los jardines de la Casa de Salud La Benéfica se verifica el develamiento del busto del ilustre hijo de Puentes, don Jesús María Bouza, figura que alcanzó un alto relieve tanto en la colonia española como en la vida nacional de Cuba. La señora Pura Torno de García Lago realiza el simbólico acto. Acto seguido tiene efecto la misa de campaña, donde el ilustre paisano padre Rubinos, con su verbo elocuente, hace la apología del santo apóstol Santiago. Oficia la misa el reverendo padre Bóveda, en medio del general recogimiento y devoción de todos los asistentes, a los que se suman miembros de toda la colonia española, destacándose en la presidencia distinguidos miembros de la comisión organizadora. Así se honra la memoria de quien honor merece. Y ahora, los que no pudieron venir a la fiesta, los que se fueron para siempre, pero que viven en nuestros corazones, los que reposan en esta tierra amable de Cuba, lejos de España, en un digno mausoleo. El panteón de nuestra sociedad, erigido como póstumo homenaje a nuestros caídos. Escenas tomadas con motivo de la peregrinación anual que rinde culto a la memoria de todos ellos. Bueno, pois isto é todo. Moitas gracias a todos, pero nada de por que se alarga isto tanto. Decirvos que o venres que ven temos a presentación da revista número 4 de UME, que tamén temos preparado outra pequena un pequeno documental que gravou que foron os estudiantes de arte de Lugo, un documental tamén sobre a emigración de Santa Valla en Cuba. Tamén unha cousa así cortiña, pero como está feita agora e tal, e está moi bonita de ver, pois vémola o venres que ven. Bueno, ahora temos aquí un agasallo para Manolo, que nos dá o Confregla, un recordo para que te leves. Aquí está, bueno, unha para un.